A Xunta de Galicia vende abrir o proceso a través do cal vaise oficializar o clúster transfronteirizo de turismo na Eurorrexión Galicia norte de Portugal. A licitación ten por obxeto a contratación do servizo de creación do Cluster Tour, que deberá desenvolverse antes do 31 de decembro deste ano. O proxecto, presentado en agosto de 2024, nace ao abeiro da iniciativa financiada polo Programa de Cooperación Transfronteiriza Interrex España-Portugal. O seu obxectivo principal é promover a cooperación entre os distintos sectores e actores turísticos da Eurorrexión, de tal modo que se potencia a competitividade das empresas e se avance na internacionalización do mercado desde un modelo sostible. Para iso, a licitación prevé a realización de distintas accións de traballo en rede que favorezan a creación do produto turístico transfronteirizo, así como a venda interrexional. Tamén se contempla o desenvolvemento dunha estrategia de promoción e comercialización do destino dirixida tanto ao mercado ibérico como a outros países, entre eles Francia, Italia, Estados Unidos ou Canadá. O Camiño de Santiago constitúe outro dos eixos a través dos que vai traballar o Cluster Tour. Portugal constitúe o primeiro país emisor de turistas para Galicia, unha tendencia que se mantén nos últimos anos. En 2024 rexistráranse preto de 650 noites de viaxeiros procedentes do país luso, unha cifra que supón o 5% do total da comunidade e que o sitúa como primeiro territorio internacional de procedencia de visitantes. Os datos do primeiro cuadrimestre de 2025 confirman esta tendencia, con 96.000 pernoctacións procedentes do país veciño, o 5% do total da comunidade.